Vacacións no camiño. Capítulo 1. Ola, gracias pola fidelidade que me dispensan a min e a este informativo alternativo. Ata daqui a un mes, papona. Xamarín, cartas dos teus milleiros de fans. Algúnha rúa co meu nome, E Xurxo. seguimos con outras novas de interese. O mal da pedra, a misteriosa enfermidade que está a piques de destruir todos os monumentos do antigo camiño das estrelas, avanza imparable. Xurxo, Xenxo, un respeto, por favor, que estou de vacacións. Acabou liderando gracias por a colaboración. Por outra parte, os... Xamarín, o gran benefactor da Bondo convídate a actuar no festival de inauguración do Europa Park. Celébrase na noite de San Xoán. O gran benefactor da Bondo! Bah, o grande especulador da Bondo. Nada de festas. As vacacións son para descansar. Este ven de lugar do camiño. E onde queda iso? Manda un cadelo, di que é teu primo. Ten cara de parvo. Este non pode ser o meu primo. Pois nesta árbore genealóxica relaciona parentescos con todos os superheróis. E ti estás entre eles. Eu, Xabarín, un superheroe. Iso gústame, sigue. Sabías que ti é sobrinho de Son Goku? E que Batman e Milo teu avó eran curmáns? Que Pocahontas e Tintín. Colega, non teño tempo para tolos. Nin para tolas. O tal Roy di tamén que en lugar do camiño poríase de moda se pasas alí as túas vacacións. Ben, ben. A ver, ti, guapiña, que vas facer soiña coa nosa querida e multitudinaria audiencia? Oh, Xabarín, és imprescindible. A máis grande estrela católica. Gracias, moitas gracias. Certamente son o rei. Sí, o rei dos porcos. O rei dos porcos e o rei das audiencias. E agora, queridos mortais, deixomos cos vosos problemas. Agardame algún pequeno remanso de paz. Chao, abur, arrivederci. En lugar do camiño, unha pequena vila que resistiu a toda agora o misterioso mal da pedra, os efectos devastadores desta enfermidade empezan, sen embargo, a ser motivo de preocupación entre as forzas vivas. A fe e as cinzas do lendario heroe Chascarraschás protexen os nosos monumentos. Pero que vai pasar cando se acabe o contido deste frasco? Entón? Entón, só lles quedará a fe. Quedará no la fe as miñas influencias, rapaciña. Dende a vila máis aburrida do mundo, que na antigüidade acolleu a pintoresca orde dos vixilantes do camiño, faloulles Xonxa, sempre para Xabarín News. A vila máis aburrida. Fantástico. Vaya. O primeiro día sen escola e nin un só cromo vendido. Vai, Aleria, será que nos fallou a promoción, Rómulo? Non me estarás a dicir que os cromos que debuxei sobre Chascarraschás non teñen calidade artística. Non digo iso. Digo que non enfocamos axeitadamente a campaña de promoción do produto. Bah, o que pasa é que ninguén coñece a Chascarraschás. Vaya, Roy sorpréndenos cunha opinión propia. Ademais, Chascarraschás, por moi fundador da Orde dos Vixilantes do Camiño que sexa, é un herói antigo, e os heróis de verdade son os da tele, como a Son Goku. A este se cousille o cerebro. Parque Nova Europa, unha megacidade dedicada ao ocio e promovida por Da Bondo Corporation, revivirá para a humanidade os antigos monumentos do Camiño das Estrelas. Hop, sí, asegúrolles que o meu camiño non ten data de caducidade, amigos. A ver, ben, novos tempos, novas ideas. E as novas ideas pasan polos intereses, pasan polas iniciativas altruistas de Da Bondo Corporation. Hop, gañei outra vez.
Gracias, amigos. Este camiño ten futuro. Pódenmo crer. O único certo é que este verán vai ser aínda máis aburrido co anterior. Mais! Xabarín é a nosa única esperanza. Esta vila está en crise. Pero persiste como única mostra dun pasado no que predominaron os estilos a medio camiño entre o románico tardío e o gótico madrugador. Tamén habería que considerar que nos derradeiros anos... De onde sae esta sabichona? Cacho marciana! Canto sabe? De Marte, non? Son irlandesa. Chámome Katy Kate e falo todas as linguas vivas, máis a metade das mortas, e viaxo cunha bolsa do proxecto Erasmus para estudiar os derradeiros vestixios do chamado Camiño das Estrelas. Fascinante! E agora, podenme indicar onde se atopa a biblioteca de Lugar do Camiño? Por suposto. Espero que nos volvamos ver en breve. Katy Kate. Amigo Jordi, asegúrolle que temos grandes proxectos para esta vila. Iso, comprala a baixo prezo. O que está dicindo meu compañeiro é que aínda temos moitos produtos da Abondo Corporation que lle ofrecer. Sí, a imaxe deste establecemento mudará totalmente. Sí, está claro, isto é renovarse ou morrer. Mino, temos que informar das nosas xestións. Lugar do Camiño, supoño. A aldea máis aburrida do mundo. Abúrreste. É ti? Uau, nin me recoñeceron. Só podo estar en Lugar do Camiño. Abur. Xefe, aquí Max. Xefe, aquí Mino. Interferiche no meu videoteléfono. É tío meu. Son eu quen informa o cuartel xeral. Sempre queres ser o xefe. Non tes nivel, nin clase. Isto vai non sabelo meu tío. Acuson. A bella Europa. É tan bella. O Camiño das Estrelas. Quen se lembra desa restra de ruínas ciscadas por aí? Ai, que risa, que risa, que risa, non, que fame. Por que será que sempre teño tan bo apetito? A que sí, Gutiérrez? Pero, onde está Gutiérrez? A miña espía máis competente. Preparando un asunto de trascendencia para os seus proxectos, xefe. Os meus proxectos, sí, señor. Falaches ben. Os meus proxectos empezan aquí e rematan aquí. Así. Ai, así non. Así non, mellor así. Ai, sí. Ai, que gustiño. Este sí que é o meu estilo. Algo artístico. E ademais non pasa nada. O que me senta ben Balbino, bello bruxo. E pronto vos pertencerá a sapientísimo. O mal da pedra foi o inicio da nosa riqueza. O éxito do Europa Park aumenta cada vez que un bello monumento desaparece. E xa quedan poucos. Sí, señor. Cae un monumento real. E renace outro. Ui, virtual, magnificencia. Ui. Falaches ben, Balbino. Son un cachondo mental. Europa dominada virtualmente por Dabondo Corporation. Sí. Espero que funcione o teu invento. Moi pronto falaremos con Dabondo. Lugar do Camiño. Que biches? Nos servicios secretos funcionaba. Chove por nós. E din que molla. Ai, aí arriba anda todo terxiversado, amigo Merlín. O mal renace con toda a súa forza. Noto malos presaxios, Leonardo. Ui, xa estamos. Unha forza oculta actúa contra esta vila e contra o Camiño das Estrelas. Os astros non poden enganarse. Sí, home, sí. Pois eu non me rindo. Librarei a última batalla. Xa me dirás como, contra quen? Contra as forzas do mal.
Queres salvar o mundo cun libro de cociña? Non é un simple libro de cociña. Asegúroche que as súas receitas agochan profecías trascendentes, Leonardo. O que pasa é que compre descifralas. Teñen clave de acceso. Comprendo. A ver, a cociña clásica de Ciprianillo. A que escola de hostelería iría este? Coidadiño, non sigas que podes desatar un conxuro negativo e converterte... Está claro, nun pésimo cociñeiro. Vello tolo, ti e máis as túas famosas supersticións. Non son supersticións. Asegúroche que te converterías no animal que aparece na receita. Se te queres adicar á gastronomía, regaloche con gusto este outro libro. Isto sí que é un clásico. A cociña práctica de Picadillo. Ala, toma. Gracias. Pero lembra que os astros non poden enganarse. Pero que pasa? Tampouco funciona este teléfono. Sabes, este lugarexo ainda non chegou o euro. Pois a min collesme sen un can. Trae para cá. Xefe, todo ok. Os produtos da Abondo van a tope en lugar do camiño. E o resto? Cousas de pouco interese, xefe. Un vello inventor di que vai emigrar nun artefacto que anda a construir e pouco máis. Un tipo aínda máis tolo anuncia non sei que pragas para a humanidade escritas nun libro de cociña. ¡Merlín! ¡Estades a falar de Merlín! Sí, Merlín. Así é como se chama. ¡Ay! ¡Como odio ese impostor! Tío Balbino, aquí mino. Non quedamos en que esta era unha misión importante. Claro. Entón que fai aí o parvo do teu sobriño? Xefe, Mino é moi controlado cos gastos. Xa sabe vostede que Max ten unha lixeira tendencia ao dispendio. Sen dúbida, malos hábitos herdados dos servicios secretos. Sí, non están os tempos para excesos. Max, Mino, tedes que roubar o libro de Merlín. As súas profecías van contra os nosos proxectos. Sí, señor, uns proxectos que a min me farán máis rico, máis feliz. E a ti, dime, vello bruxo, que pretendes con todo isto? Non sei, pero cada vez andas máis amargado. O meu reino non é deste mundo, xefe. Pois entón tan amigos, deixasmo o mundo para min e quedas con todo o demais. Ai, que cachondo mental. Como dixo teu tío que se chamaba o libro ese que temos que roubar? A cociña práctica. Non, dixo a cociña clásica. Bon, que máis dá? É un libro de cociña, non? Iso sí. Abur, colegas. Vaya, tampouco me recoñeceron. Gracias, gracias. Cría corvos. Non creas que va a superar a miña popularidade. Babeca. Como dixo John Lennon, son máis famoso ca... máis famoso? Vaya, non me sai. Cos Beatles. Iso é, son máis famoso cos Beatles. Abur, colegas. Tampouco me recoñeceron. Non será que ando estresado? Teño que desconectar, se me estou poñendo paranoico. Seguro que son curtos de vista. Aí o vai. Aburreste. A ti? Lugar do camiño. Xabarín, estamos salvados. Salvados de que? De quen? Pois que Xabarín atendeu a carta que lle escribín. Xabarín, Xabarín! O pirado que me mandou a carta, o que faltaba. Xabarín, primo, estou emocionado. Aquí Roy, o teu maior admirador. Este a lo menos sabe quen son. Que che parece, Xabarín, se empezamos por enfocar a campaña de promoción de Lugar do Camiño cun festival no que ti sería a estrela principal? A min parece unha idea excelente. E poderíamos sortear os cromos de Chascarrachás. Podería ser, por exemplo, o sábado ao pé do río. Non, mellor... Excusades de matinar, colegas. Sinto moito, pero vai, estou de vacacións, capito. Estades a entender, tranquilidade, relax. Ala, liscade. Arrañala por aí. Parece que non está polo labor. Como odio ese porco bravo. Bah, ten pinta de perdedor.
ça va bien. Un pouco de sal a la volonté. Ai, Gutiérrez, pero a quen se lle puido ocorrer iso de botarlle grelos a un estufado de cabeza de xabarín? Ai, que genialidade! Os meus almorzos son máis lixeiros, Monxerí. Por unha vez hai que felicitar a Max e a Mino. Este libro é unha xoia. Pero non é o libro que tiñan que mandarnos. Como? Pois que en vez da cociña clásica de Ciprianillo con fórmulas máxicas contra o mal da pedra, eses imbéciles roubaron a cociña práctica de Picadillo, un vulgar libro de cociña. Un vulgar libro? Como te atreves? Chamas ya esta xoia un vulgar libro. Fora, bruxo amargado. Ves, xa se me quitou o apetito. Gutiérrez! Ai, que berros! Ai, perdón, é que este bruxo ponme fora de min. Ai, seguro que está a dieta. Ben, Gutiérrez, encárguese de que Max e Mino rouben o libro axeitado. Quede tranquilo, xefe. Ah, Gutiérrez, outra cousa. Localice tamén a este tal Picadillo. Dígalle que o quero ver aquí de cociñeiro. Será un placer, xefe. Bon apetito. Ai, a verdade é que xa se me abriu de novo o apetito. Como? Son máis famoso que os Beatles. A frase é miña. A miña é de John Lennon, claro. Denunciarei por plagio a esa impostora. Atención, Roy ten unha idea. Será propia, supoño. Resucita a orde dos vixilantes do camiño. Xa me dirás como. Para qué? Como? Pois pedindo voluntarios. E para qué? Pois para salvar o mundo, salvar lugar do camiño e o camiño das estrelas. Anda alterado. Xa, pola guiridonte. Ah, a guiridonte, sí. Porque digo eu que se salvamos o mundo, pois salvamos tamén os meus cómics de Son Goku e os nosos cromos de Chascarraschás. Sí, tamén, claro, porque se voltan os vixilantes poríanse de moda os vosos cromos. Ah, parece interesante. Sí, unha boa campaña de promoción. Os vixilantes deberían levar uniformes de superherói. A nosa imaxe de marca ten que aproximarse ao estilo antigo, a época de Chascarraschás. Pregunto, de onde sacaremos os cartos para os uniformes? Sí, claro, de onde? Os uniformes, claro, un asunto moi importante. Cati, iso é... Pero mira que perdeu o libro que che regalei. Asegúroche que mo roubaron, Leonardo. Verdade. Cretino, fora da miña vista. Roy, ei, Roy. Que carácter. Roy, viche la reportaxe que me fixeron na tele. Teño que desconectar. Non, teño que desconectar. Que no momento actual non existe presentadora máis popular que a min. As axencias de publicidade... Un zume de trufas. Sí, señor. Son máis popular que a Greta Garbo E pistachos, moitos pistachos, Sam. O meu nome é Sam, señor. Permite que me fai un señor da Goldo para presentar o Festival das Estrelas. Serei, non o dubiden vostedes, unha estrela entre estrelas. Lag. Que sexa dobre, Sam. Xan. A audiencia non me quere. Xan. Xan, unha gasosa grande e manises, moitos manises. Manises da Bondo. Gracias, Xan. Xan. Sí, señor. Estiveches algunha vez namorado? Sinto, señor, só son camareiro. Ai, xa non me quere. Sam, outro dobre, please. Xan, chámome Xan. A audiencia... Señor? Xa non me quere. Que pasa aquí? Sam, estiveches algunha vez... Traballades para a cámara oculta da televisión ou é que ides simplemente de simpáticos? Ai, ai, ai! Ai! Ei, parade ese trebello, paradeo!
Que pasa? Este é o momento en que saía da abondo no mesmo programa e acabo de ver algo que me fixo estremecer. Vaya, outro presaxio. Non é un presaxio, acabo de velo aí, precisamente aí. Dalle para atrás. Podes ampliar na pantalla a parte da dereita de abondo, aí. Sí, algo se pode facer. Balbino, xa o sabía eu. Balbino? O feiticeiro atroz. Segue vivo e traballa para Dabondo Corporation. Todo isto tenme moi mala pinta. Ei, os dous tipos que andan por aquí a querer compralo todo. Son cómplices de Balbino. Pois acaban de pasar cara a túa librería. O libro, o meu libro de profecías. Ai. Sabía que os seus experimentos, señor Merlín, ian rematar algún día en traxedia. Eses canallas tentaron roubar o meu libro. Non é posible. As claves secretas funcionaron. Leron unha receita e agora son dous porcos. Oink, oink, oink. Estou a pensar, Merlín, que igual levas algo de razón. Levo toda a razón. O pérfido Balbino colabora na destrucción do camiño e Dabondo faise aínda máis rico a conta desa desgracia para a humanidade. Claro, con proxectos como o Parque Nova Europa. E quen sabe o que andará a tramar con Balbino. A igrexa empeza a crevarse. Acabouse nolo antídoto coas cinzas de Chascarraschás. O mal da pedra destruirá pronto a nosa vila. Hai que facer algo. Sí, hai que facer algo. Lugar do camiño e toda a humanidade corren un grave perigo. Apúntome voluntario para salvar o mundo. Xa somos dous. Sí, veña, non se fale máis. Hai que facer algo. Veña. Teño unha proposta que facer. É unha proposta democrática. Atención, unha proposta democrática. Organizar de novo a Orde dos Vixilantes do Camiño. Como? Mas non parece mala idea. Non temos orzamento para bombeiros nin para conserxes. Pode ser perigoso, Merlín. Poderían mesmo facer algún recadiño, como voluntarios, claro. Amigos, prométolles estudiar seriamente a proposta de Rómulo e Reme para que volten os vixilantes. Entón todos de acordo? Sí, pois mira que todos de acordo. Un momento, exixo que se decida agora como vai ser o noso uniforme. A ver, uniformes, máis dotación técnica, máis preparación ou desenvolvemento do proxecto, máis axudas de representación, libranzas por festivos, como estamos? Estamos xa en... Ben, estamos en que hai que facer unha recadación popular. Faltaría máis. Vacas fracas, amigos, vacas fracas. No sac daqui, que sac dallá. Amigos, nin axustando o orzamento aos gastos mínimos me saen as contas. Acabouse, non hai financiamento. Cobardes? Sí, iso, cobardes. ¡Xabarín! Ei, alto aí. En realidade estou de vacacións, sabedes? Xabarín. Bah, non teño nada que perder. Vimos dun lugar o lonxe agochado nun país que non sai nunca nos mapas, nin que a néboa os dá cubrir. pero as árbores só medran onde hai sol e chuvias mil. Todo está a punto, ata certo punto o baile xa comezou. Se somos os que aínda somos, non será por cambiar. Cada día, cada hora, de maneira de pensar. E a bella voz da pedra abalándose o compás. Todo está a punto, ata certo punto o baile xa comezou. Aburríos, aburfontes é un xeito de falar. Se tristes as despedidas, que será non verse máis. De volver sabemos onde o corazón ten só un lugar. Todo está a punto, ata certo punto o baile xa comezou.
mostrar.